Vale, xa estamos co doutor Balboa. Moi boa tarde, doutor. Hola, Juan, boa tarde. Acaba de dicir eu a nosa familia, aos nosos espectadores, que vamos falar de algo que nos pode preocupar a todos que son pais nais. Falamos un novo reto viral. Falamos de que rapaces de entre 10 e 14 anos, o reto consiste en consumir a maior cantidade de paracetamol que poidan, e o reto tamén está en contar quen está máis días ingresado nun hospital por esta ingesta de paracetamol. Algo que nos parece completamente increíble e terrible. Recordamos que hai xa algúns rapaces, algúns adolescentes ingresados por intoxicación no hospital de Málaga. Isto preocupa moito, doutor. E non é o único sitio, desafortunadamente, onde está pasando. Isto é unha copia de algo que xa pasou en outros países. É unha salvajada. Quero decir que eu non sei quen lle coma a cabeza a eses rapaces para que se poidan intoxicar e poñer en risco a súa vida por consumir un medicamento que, por certo, é un medicamento que tomamos de cote porque non precisa de receita médica. É un medicamento que pertence a un grupo que se chaman antiinflamatorios non esteroides. É dicir, que non son corticosteroides que teñen outras cousas. Por tanto, se o tomas nas dosis axeitadas, o risco prácticamente é cero. Pero se o tomas en cantidades por riba dos 10 gramos... Que é das cantidades das que estamos a falar, neste caso. Exacto. Rapaces de 10 a 14 anos. Ten un inconvite moi serio. O problema é que este medicamento, como casi todo o que tomamos, pasa por dous sitios. O primeiro é polo fígado, que é o laboratorio, onde se desfai e convírtese no que fai de verdade efecto, o efecto, digamos, medicamentoso que lle estamos buscando, e o outro é eliminarse polos riles. Problema, se a cantidade é moi grande, podes estragar o fígado a tal punto que podes morrer ou teñes que facer un trasplante de fígado, porque é un tóxico moi fuerte po fígado. E segundo, se non che fai iso, podes deixar os riles daquela maneira por resto da tua vida. O sea que é unha parvada, unha tontería, e desde logo o problema ademais é que non o podes previr, porque os pais non poden estar en riba do rapaz todo o tempo. Que lle mete na cabeza isto? Realmente son retos que se moven por redes sociais. Totalmente. É un problema porque ese é o típico exemplo de o mal que poden facer unha ferramenta tan potente e tan boa, por certo, para outras cousas, como son as redes sociais, o que lle poden facer cando se usan mal. Poñer en risco a vida de rapaces que teñen entre 10 e 14 anos porque alguén lle dixo que con eso van parecer máis homes. No noso tempo fumabas un pitillo e quedaba moi ben. Que tampouco se debera facer, non hai que dicirlo. Pero ten moito menos risco. Sin embargo, a mí me chama a atención, e eu non é que este en contra das redes sociales, pero sí da utilización. Si agora en esta canle sale alguén dicindo, Juan dicindo, vamos a consumir medicamentos, todo o mundo, de repente mañán pechan Televisión de Galicia. Agora, calquera das redes sociais non topa esta situación. É curioso e sorprendente que nun marco legal como o noso non se proceda ao peche destas redes onde se producen estos retos. Porque que culpa teñen os rapaces de que alguén lles diga que fagan isto? Terán cando eles o cometen, pero por velo non son responsables. Por lo tanto, alguén ten que responsabilizarse. Isto xera moitos debates, que o das redes sociais, agora que está de plena actualidade, a menores de 16, que o mellor pois se proíbe o seu uso en España, tamén onde debemos agochar os medicamentos, se poden acceder os menores aos medicamentos a estes medicamentos nas farmacias, pero o certo é que chegamos a un punto no que imos ver agora mesmo outra noticia na que algún enfermeiro, que tamén, hai que decirlo, as redes sociais, hai moita xente que divulga moi ben, pois pon en advertencia de que hai xente que consume unhas pílulas, que ademais